Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 17 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se nos queren seguir en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na nosa web rtvcerceda.com. Pois hoxe lles falaremos das festas do Carmen en Cerceda que comenzan hoxe, se prolongarán ata o domingo. Falaremos tamén da festa do Cochiño, que será a próxima fin de semana, o sábado, pero tamén das axudas á natalidade, de que Cerceda impulsará novas actuacións e melloras en vías públicas, beirarrúas e sinalización, e tamén das actividades culturais e deportivas que ten aberto plazo para solicitalas, da ITV de maquinaria agrícola e tamén do uso de maquinaria agrícola e forestal que, en este caso, ten que ser condicionado a varios factores debido aos riscos de incendio. Nos deportes repetiremos o que xa anunciábamos onte do bo comportamento do Clube Natación Cerceda no Campeonato Galego, que tivo lugar no Orzán a pasada fin de semana, e en canto tempo chega un anticiclón que nos vai a traer xa tempo máis estable, máis presencia do sol e, sobre todo, subida de temperaturas. Comezamos a crónica da xornada falándolles das festas do Carmen de Cerceda, na parroquia de Cerceda, que comenzan hoxe venres 17 e se prolongan ata o próximo domingo 19. Antes de falarlle do programa de festas, decirlles que para o domingo, no que estamos todos pendentes da final do Mundial de Fútbol, pois será ás 9 da noite e tanto o Concello de Cerceda como a Comisión de Festas programaron xa unha pantalla para poder ver ali mismo en conxunto, de maneira festiva, ou a final, se é posible, pois evidentemente celebrala despois ca vitoria do combinado español. Eso será o domingo. Pero antes, comenzando co programa de festas, hoxe, venres, comenzaban xa con dianas e alboradas e o mediodía tivo lugar a misa na honra a Virxen de Fátima a 1 da tarde. Os que nos sigan o informativo do mediodía están a tempo ás 2:30 para acudir á sesión Vermú. E logo, lembren que pola noite hoxe haberá verbena co grupo Bomba e disco móvil Impacto co DJ Nian Boy. Mañán sábado haberá dianas e alboradas pasarrúas co grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Mañán a 1 hai misa na honra a Virxen do Carmen e ás 2:30 é a sesión Vermú no campo da feira de Cerceda. Ás 6 da tarde de mañán hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais e a partir das 11 verbena coa orquesta Finisterre e disco móvil Impacto co DJ Cotelo, unha gran verbena para mañán sábado. E o domingo hai dianas e alboradas de novo co grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda para dar paso a unha misa na honra ao Santísimo Sacramento. Logo ás 2:30 sesión Vermú co grupo de Vicio. E a partir das 4 día do neno no campo da feira con hinchables, actividades para os máis pequenos. E logo xa comenzamos a noite. Unha noite que comenzará a partir das 9 co partido de fútbol da final do Mundial. Eso será a partir das 9, pode ir todos aqueles veciños de Cerceda e arredores que queiran a disfrutar de esa noite máxica ca final do Mundial que promove o Concello de Cerceda xunto coa Comisión de Festas. Eso todo de maneira extraordinaria para a noite do domingo que poñerá peche ás festas do Carmen na parroquia de Cerceda. A ver, Josito, en vista de que España chegou á final do Mundial e que iso é un momento histórico, hai xente en Cerceda que, como ben sabes, está pedindo unha pantalla para o domingo ás 9 da noite poder presenciar en común fraternidade a final do Mundial. Entonces a cuestión aí era tratar de combinar da mellor maneira posible que a verbena e que as festas do Cerceda. Que ti nos dices? Pola verbena non hai problema, que a verbena ponse para o final do partido para celebrar que vai ganar España, que vai ganar España. Esperemos entonces, que así sexa. Eu creo que a pantalla que está ben.
Cambiamos de tema para falarlles agora da Festa do Cochiño, que será o sábado que ven, día 25 de xullo. Sábado 25 de xullo se celebra a edición número 28 da Festa do Cochiño no Acevedo, onde se espera de novo que sexa multitudinaria, onde haxa moitísima afluencia nesta festa gastronómica, pero tamén romería para moitos dos nosos veciños. Durante todo o día vai actuar a Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde haberá degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega. O custo de ración é de 15 euros e pódense acadar en venta anticipada, os tickets en venta anticipada ata o próximo día 21 de xullo. Poden facelo no Viveiro de Empresas no Acevedo. Ali, de 9 da mañán a 9 da noite, poden sacar os tickets que lle dan dereito ademais a silla baixo carpa. A selección da parcela vai a ser o xoves que ven día 23 de xullo dende as 5 da tarde. Deben achegarse ali todos aqueles que queren xa deixar seleccionada a súa parcela. Tamén haberá hinchables gratis para a cativada de 3:30 a 9. Logo, a partir das 8 da tarde, a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Mais temas, están a tempo a solicitar todos aqueles que queiran as axudas á natalidade que dá o Concello de Cerceda e teñen de prazo ata o 30 de novembro para poder solicitala. Estas axudas, que teñen un pago único de 300 euros por nacemento, por fillo nacido, ou por acollemento ou por adopción, ao longo de un período de tempo, entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Por lo tanto, poden solicitala xa aqueles que queran acadar esta axuda de 300 euros no rexistro do Concello, na planta baixa polas mañáns, ou na planta baixa do Concello polas mañáns, ou se queren a través da sede electrónica. En ambos os dous lados atoparán as bases destas axudas. Mais temas, o Concello de Cerceda vai a impulsar novas actuacións de mellora en vías públicas, beiras rúas e sinalización durante o segundo semestre deste ano 2026. O Concello continúa avanzando co seu compromiso coa mellora dos espacios públicos e da seguridade viaria mediante a posta en marcha de un novo conxunto de actuacións que se van a desenvolver ao longo dos próximos 6 meses en moitos puntos do Concello. Entre os traballos previstos destaca unha nova campaña de renovación de sinalización horizontal a que se vai a destinar 15.000 euros, co obxectivo de reforzar a seguridade da circulación tanto de vehículos como de peóns. Os traballos, como decíamos, darán comenzo xa no mes de agosto e se prolongarán ata que remate o ano. Incluirán pintado de pasos de peóns, plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida, etc. Dende o Concello de Cerceda din que van a facer un esforzo importante, pero especialmente o esforzo que se está facendo é a de invertir en crear novas infraestructuras, pero tamén din que é importante facer fincapé no mantemento do que xa existe, que en este caso é o pintado dos viais urbanos, presentar en este caso detalles que significa moito no día a día, como poden ser o pintado de sinalización, cambio de sinalización horizontal, vertical, arranxo das aceiras, etc. Algo que pretende o Concello facer polo ben dos veciños con ese lavado de cara a cargo do orzamento e ademais potenciar a imaxe do Concello. Mais temas, agora falámoslles de que todos aqueles que queiran anotarse ás actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda teñen durante todo este mes de xullo de prazo para facelo. Teñen que achegarse á planta baixa do Concello presencialmente no rexistro ou poden facelo a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. En este caso, se trata de un plazo que está aberto para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Insistimos que poden inscribirse no rexistro ou pola sede electrónica durante todo este mes de xullo. Todas aquelas persoas que queiran pasar a ITV de maquinaria agrícola poden facelo en Cerceda, en concreto na Silva.
Dende o día 27 ata o día 31 deste mes de xullo, no campo da Feira das Nenas da Silva estará unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola. Poden solicitar cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.cctv.com no apartado de cita previa. E seguindo a falarlles de maquinaria agrícola, a Consellería de Medio Rural publicou no Diario Oficial de Galicia unha nova orden que regula o uso de maquinaria agrícola e forestal durante o período de alto risco de incendios, que está comprendido entre 1 de xullo e o 30 de setembro. Por lo tanto, estamos en ese pleno período de risco de incendios. A normativa que desenrola a legislación autonómica e estatal vixente busca compatibilizar a continuidade dos traballos no campo coa máxima prevención frente aos lumes, especialmente nas horas centrais do día. A principal novedade da orden é que se permite manter a actividade agrícola, silvícola e preventiva sempre cando cumplan unha serie de requisitos. É dicir, poden traballar igual, pero durante ese período de tempo teñen que, en este caso, contar con, de xeito obligatorio, con unha persoa que actúe como observadora e que poda alertar de inmediato os servicios de emerxencias a través do 085, do 112 ou da aplicación móvil Alumbre. Eso sempre que detecten xa un conato de incendio. Ademais, a maquinaria deberá estar acompañada de un depósito de agua de polo menos 400 litros, tamén ter un extintor de espuma, ter 2 bate-lumes e unha mochila extintora con unha capacidade mínima de 15 litros. Lembrar que nos últimos 10 anos se contabilizaron 411 incendios forestais provocados polo uso da maquinaria agrícola. En canto aos deportes, o igual que fixemos na xornada de onte, recordamos que a pasada fin de semana o Clube de Natación Cerceda participou no Campeonato Galego de Salvamento e Socorrismo en Augas Abertas celebrado na playa de Orzán, competindo nas categorías infantil e absoluta. Hai que destacar o excelente papel dos deportistas cercedenses, especialmente de Lucía Selles, que conseguiu a medalla de prata na proba de bandeiras infantil, nunha final moi emocionante que tivo que repetirse debido a un empate, pero que se decidiu por milésimas. Ademais, o equipo infantil acadou bons resultados. Foron prata en bandeiras a cargo de Lucía Selles, pero por equipos foron cuarto posto no rescate con tubo, sétimo posto en relevo con tabla e cuarto posto en relevo sprint. A nivel individual, Lucía Selles, medalla de prata, pero tamén participaron facendo unha boa actuación Nayara Iglesias, Lía Montes, Adriana Lozano, Martina Otero e Candela Lozano. Na categoría absoluta, os nosos deportistas tamén competiron a un elevado nivel, ademais de facelo con numerosos participantes, non só de ámbito nacional, sino internacional, con moito nivel, insistimos, de participación e de calidade. Destacaron, por exemplo, con un 10º posto en rescate con tabla e un 21º de posto en carreira con esquí. Aquí participaron Damián Cotelo e Cristóbal Pensado. Parabéns a todos os nosos deportivistas polo seu esforzo. Rematamos co tempo. Para mañán, sábado e para fin de semana, Galicia toparémonos nunha xornada de influencia das altas presións localizadas ao oeste das Illas Británicas, pero aínda con aire frío en capas medias e altas da atmosfera. Isto se traduce en que mañán comenzaremos o día con algunha néboa ou nube baixa na mitade norte, pero irá diminuindo co avance do día e as temperaturas, o sol logo será protagonista e as temperaturas mínimas non terán cambios, mentras que as máximas van a experimentar un ascenso que pode ser máis acusado canto máis hacia o sur de Galicia. Os ventos van a soprar de compoñente norte, con intervalos de moderados pola mañán e refachos fortes pola tarde no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos dende a radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris en a redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.